tardes a todos. Primeiramente, quixera agradecer a vosa presencia e apoio e a de todos aqueles que nos acompañaron nestes 3 venres de xornadas. Finalmente chegou o día no que podemos presentar o número 3 da revista UME, se cadra o que máis nos costou en traballo e o que máis tempo nos levou. Imprevistos, traballo persoal da xente que compón UME e outras circunstancias foron os causantes deste retraso na presentación. Dende aquí pedimos disculpas a toda esa xente que se ven interesando polo noso traballo e que xa leva algúns meses preguntándonos cando ia sair o número 3 da revista. Comentar tamén que ao longo deste ano perdemos polo camiño o noso presidente Xavier Martínez, que por acumulación de traballo persoal tivo que deixar a asociación, polo que tivemos que remodelar o organigrama da directiva e isto tamén influiu no retraso. Neste terceiro número que hoxe presentamos, seguimos a dar a coñecer parte desa nosa historia para que de algún xeito non se esqueza. Seguindo o ronsel de don Enrique Rivera Rouco, cronista oficial, tratamos de encher ese valeiro por el deixado no noso concello e recollendo pequenas historias de aquí e da cola imos relatando a nosa grande historia. E aquí vou facer un inciso para facer 3 reivindicacións. A primeira é que, falando de don Enrique, seguimos a reclamar un ano máis o recoñecemento oficial que se merece por parte das institucións municipais, agora que falta pouco, algo máis dun ano, para cumprirse unha década do seu pasamento, no mes de setembro. A súa persoa debémoslle o nacemento dunha identidade propia como pobo, cunha historia de seu, pois foi o primeiro que se preocupou en estudar o noso pasado e de dicirnos que tiñamos unha historia propia, non a que se estudaba somente nos libros. Tamén debemos a valoración do noso patrimonio, pois el foi o primeiro en valoralo, en explicarnos o que eran as medoñas, os círculos líticos, os achádegos arqueolóxicos, e a importancia que tiñan as nosas pontes, as nosas igrexas, os nosos cruceiros. Pensamos que é xusto e necesario, pois as xeracións futuras deberán saber quen foi o cura dos Chaos, o moito que fixo por este pobo e o moito que se lle debe. A segunda reivindicación tamén é unha deuda aínda máis bella, a que este pobo das Pontes ten cos emigrantes. No ano 2012, o ano que ven, cúmprese o centenario da Sociedade dos Naturais das Pontes de García Rodríguez en Cuba. Coidamos que deberemos recoñecer esta deuda histórica con aquela xente que nas últimas décadas de 1800 e nas primeiras de 1900 tivo que emigrar deixando a familia, amigos e terruño na procura dun traballo para poder sair adiante nuns momentos críticos para a nosa terra. Xente moita delas en estudios, sin preparación, mais xente que soubo ver que unha das principais necesidades era precisamente a do saber, é dicir, a da preparación cultural básica, e que tamén soubo ver que a solución pasaba por crear escolas e que as futuras xeracións de ter que seguir emigrando saíse moito mellor preparados que eles. Neste concello, como noutros, fixeronse escolas grazas aos cartos que les mandaron e, polo tanto, débeselles moito. E a terceira e última, reivindicar e pedir unha vez máis a conservación, a posta en valor, a difusión e a protección do noso patrimonio cada vez máis mermado. E volvendo ao tema que hoxe nos ocupa, o da revista, pois comentar dela que ten aproximadamente 200 páxinas e está constituída por 8 artigos. Primeiramente, vou explicar un pouquiño por que eleximos esta portada. Na portada principal, na de diante, leva unha foto de Fotovila da Praza do Hospital e que fai referencia a un dos artigos, concretamente o do Camiño Francés ao seu paso polas Pontes, do que logo falaremos. E a outra da contraportada, de Hugo Arias, na que podemos ver as mans dun artesán en riba dunha ingra e que fai alusión a outro artigo dedicado aos artesáns ponteses. Tamén lle puxemos unha lenda, un pobo con historia cincelado polas mans artesanais, que nos leva ao primeiro artigo da revista, co que todos os anos
arrincamos, precisamente, ou tratamos de arrincar a revista, que é o da semblanza. Nesta ocasión, o que fixemos foi unha semblanza dos artesáns ponteses. Está tratado desde un punto de vista xeral dos artesáns, valorando o seu traballo, o seu facer, recoñecendo a súa importancia, e sen centrarnos en ningún concretamente, pois se cadra esqueceríamos algún, por non decir moitos. Introducíndonos nun mundo máxico de crenzas e tradicións, o segundo artigo fálanos das lendas, das pontes e das terras do noroeste, da autora Esperanza Piñeiro. Pasamos logo a percorrer no terceiro artigo un camiño de peregrinos, arrieiros e comerciantes, onde moi posiblemente naceron algunhas destas e outras lendas, o camiño francés ao seu paso polas vilas de Neda, As Pontes e Santa Marta de Ortigueira, da man de Carlos Breixo. A portada, precisamente, da revista, que é a de Fotovila, amósanos a praza do hospital, onde moitos dos peregrinos eran curados e atendidos. E aledándonos o camiño, unha gaita, e detrás da gaita, o gaiteiro, Tomás de Casateita Muras. Ovidio García, investigador do tema musical, fainos unha semblanza da súa persoa neste cuarto artigo. E se no camiño vai sol, frío ou chove, na casa está o refuxo, o abrigo. Narciso Luaces é o autor deste quinto artigo sobre a orixe e evolución da casa rural galega. Estando na casa ou indo polo camiño, escoitar o toque das campás era recibir unha chea de información, hora, misa, festa, enterro. Neste sexto artigo recóllense dous traballos xa publicados nas revistas das festas e referentes ao mesmo tema, porque UME, creo que xa dixemos en alguna ocasión, trata de de recuperar algúns destes traballos xa publicados e volvelos a poñer un pouco na actualidade. Son os toques das campás. O primeiro, as campás de Santa María das Pontes, de Lucía Berná, que hoxe non pode estar con nós, e os tradicionais toques de campá no pasado das Pontes, de don Enrique Rivera Rouco. E no camiño a xente, o equipo de etnografía de UME presenta neste sétimo artigo a recollida da cultura popular. Este equipo confórmano Anabel Alonso, Fina Blanco, Nieves Seijo, Marisol Souto, Antonio Castro, e entrevistaron a veciños do noso concello, a doña Carmen do Freixo, a dona Marina de Rosalía, a don Enrique Varela, a don Ramón Castro, a don José Pérez, a don Manuel Vila e a dona Manuela Rochela. E como ao final o reloxo marca o remate, temos o oitavo artigo sobre os reloxos de sol no Concello das Pontes de García Rodríguez, dun servidor. Tamén, en canto a revista, temos que expresar o noso agradecemento, por suposto, primeiramente aos autores dos artigos, ás persoas que foron entrevistadas e que tan amablemente nos recibiron para contarnos as súas vivenzas, a Fotovila, a Hugo Arias, por darnos permiso, facilitarnos as fotos da portada e contraportada, os membros da Biblioteca Municipal pola súa boa disposición para con nós e que fan posible a celebración destas jornadas, a imprenta Pluma polo seu traballo, ao Concello pola colaboración coa asociación, aos socios que nos apoian e colaboran neste traballo, a xente que nos axuda a distribuíla, librerías, quioscos, e por último, e non porelo menos importante, a todos vostedes, por arrouparnos e apoiarnos neste traballo. Engadir que estará á venta a partir destes días nos lugares de costume ao prezo de 6 euros. Tamén se fixeron 100 exemplares do número 1 da revista porque había moita xente que non lo solicitaba e estaba esgotado. Aproveitamos a ocasión tamén para seguir solicitando, pedindo a colaboración de todas as persoas que nos queiran contar as súas vivenzas, transmitir o seu saber, historias, recitados, adiviñas, contos, lendas, encantos, en prestarnos documentación, darnos información, é dicir, todo aquilo que nos sirva para seguir recollendo esta nosa historia e poder deixala por escrito para as futuras generacións. E para rematar a miña intervención na Asociación UME, gustaríanos que, como contamos ca presenza da maioría dos autores dos artigos, que cada un deles nos explicase con unhas breves pinceladas o seu contido e logo, se é posible, establecer un coloquio entre todos, público incluído,
sobre a importancia da historia local, da súa recollida, de facer unha pequena reflexión e valoración da mesma. Moitas grazas. Bueno, boas tardes. Eu o primeiro que quero dicir é que quero felicitar a todos os membros da Asociación UME. Eu vivo en Ferrol, colaborei con eles en este artigo en unha charla que din aquí o ano pasado, pero quero resaltar que todas as cousas dan moito traballo e que este equipo de xente que está aquí traballando na asociación traballan dunha maneira desinteresada, que o único que meten son horas do seu traballo e que están facendo unha labor importantísima que senón quedaría sin facer, que é recuperar a historia das Pontes, porque a historia local é universal, todo local é universal. É certo que non podemos entender os feitos locais se non sabemos que é o que ocurriu na historia universal, en España, en un momento determinado, en Galicia, no mundo, hai que enmarcalo na historia universal, pero co coñecemento da historia local, despois coa investigación que hai que seguir facendo na historia local, é unha maneira de que despois se pode entender mellor ou reconstruir a historia en xeral. Entón, bueno, a revista, eu botelle unha ollada, recolle todo ese traballo deste equipo de xente e ademais a recollida da historia a fai a través dos distintos artigos con distintas fontes, as fontes documentais que sirven para, a través dos documentos escritos, o estudio destes documentos, ir recuperando todo o noso pasado, porque eso nos vai permitir entender mellor o presente, construir mellor un futuro mellor, pero tamén a traveso de o patrimonio, os reloxos de pedra, as casas rurais, os monumentos, tamén a recollida do patrimonio inmaterial, todas as cantigas, a música, a importancia da memoria da xente, porque estamos en un século, todos pertenecemos, todos os que estamos aquí, a unha xeneración que é as que estamos presenciando os cambios máis importantes nas tecnoloxías que afectan a vida cotiá da xente en xeral. Houbo moitos inventos ao longo da historia, pero afectaban fundamentalmente a minorías. O século XX, nós que vivimos todos no século XX, foi o século das grandes transformacións na vida cotidiana. Todos, dende a nosa infancia ata o momento actual, vimos como se transformaron na nosa vida hábitos, costumes, maneiras de enfrentarnos ao mundo. Entón, se non recollemos un pouco a memoria de todo isto que se iba transmitindo de xeración en xeración, formas de traballar, de entender o mundo, de pensar e de sentir, corremos o risco de que se perda. Entón, en este sentido, a recollida da memoria das fontes orais, non sei un pouco, Andrés e máis eu, fixemos traballos de recuperación de lendas. Non cabe dúbida de que en Galicia, en concreto, as Pontes, ten unha riqueza no imaginario popular moi grande, que cando o home non é capaz de enfrentarse cos seus medios para solucionar os problemas que ten, recurre á maxia, á lenda. En esta comarca, habita a ensoñación, habita a maxia, habita a lenda, a través destas lendas podemos tamén entender un pouco mellor cal é a nosa identidade, que problemas e como se solucionaban a través delas, que ensinanzas se transmitían. Eran sempre estas lendas transmitidas de maneira oral, de xeración en xeración, e a nosa intención foi recollelas. Aquí contamos algunhas delas, referidas dende encantamento de lobos ante a música, serpes que se aproveitaban das nais, da leite das nais,
de distintos costumes de todos os personaxes que viven nas augas de Galicia. Entonces, bueno, pois darlle unha longa vida a esta asociación, que siga moito tempo e que, como decían aquí, todos vos podedes axudar a recuperar o pasado. Sodes auténticas bibliotecas, tedes unha cantidade de coñecementos na vosa memoria que é importantísimo transmitir, porque senón se van a perder unha maneira de reconstruir a historia das Pontes. Moitas gracias. Bueno, boas tardes, e teño que repetir un pouco as palabras da Esperanza no que respecta a tipo directiva. Non é a primeira vez que estou aquí, non hai nin siquiera 3 meses que estiven aquí, e francamente hai que recoñecer o traballo desta xunta directiva e da outra que había antes, porque non é fácil botar adiante unha publicación anual deste tipo, buscar o diñeiro, os patrocinadores, moverse por aí para que vexamos. Non é fácil, e esa labor non solamente se lle recoñece nas Pontes, senón tamén se recoñece por aquí, porque esta revista chega longe, afortunadamente. Bueno, dito isto, desexarlles tamén unha longa vida. Eu, xunto cos compañeros que están aquí, pois contribuyo humildemente con un pequeno traballo sobre o camiño francés. Gustaríame que la Bordeta, que morreu non hai moito, pudera percorrer e meter o país na mochila, para o país galego neste caso, para dende Ribadeo, atravesando por todas as terras da Mariña, nun sentido ou noutro, ir a volver hasta Santiago pasando polas Pontes. Un Labordeta poñería en valor este camiño francés moito máis que a min. E o que fixen foi tratar de completar un estudio que iniciei xa no 94, un estudio que me moveu en primeiro momento a curiosidade e que fui documentando pouco a pouco. Como decía tamén Esperanza, hai moitas cousas que están desaparecendo no século XX, nos comezos do século XXI, hasta incluso os camiños, é dicir, os camiños de rodadura, os camiños de andar, os carros, os cabalos, esos desapareceron casi todos, e o asfalto cubre, pues, en fin, rúas, rueiros que ao longo de séculos, e ao mellor case de milenios, pues acolleron unha vía, é unha importante vía, en algúns casos hasta romana, como era a que pasou polas Pontes, que está esperando a que alguén pues, simplemente a descubra e a poña en valor. ¿No? Bueno, pues, este tramo do camiño francés que plasmo aquí, de Neda, Ortigueira e as Pontes, era o que, por así decirlo, me quedaba sin documentar. Para documentar estes tramos do camiño francés hai que buscar, e ás veces nos atopa, entón ler miles, centos e miles de documentos. Eso onde está? Bueno, están nos arquivos Histórico Nacional, está na documentación de Lourenzá, do Mosteiro de San Salvador, están en moitos arquivos particulares, de unha casa grande da zona de Ortigueira de aquí, están nos arquivos notariais en Lugo, nos protocolos notariais de Viveiro que están en Lugo, nos protocolos notariais de Ortigueira que están na Coruña, é dicir, eso require unha dedicación e un gusto, e leer, hasta que se atopan esas referencias para poder situar os pasos do camiño francés. Sin esos documentos, pois, evidentemente, non podemos asegurar nada. Coas citas, si o podemos facer, non? Fai pouco, non hai nin siquiera 15 días, que non, creo que foi na Voz de Galicia, saiu que ibanlle solicitar o recoñecemento á UNESCO como Patrimonio da Humanidade do camiño francés, pero o camiño francés que ven por onde? O camiño francés que ven desde Vizcaya, por Ribadeo e por Mondoñedo. Outra vez máis queda este tramo do camiño noso sin que naide pida un recoñecemento para ele. Eu non me vou a cansar, non me cansei hasta agora de dicilo cada vez que poido, de que temos que seguir reclamando aos políticos, evidentemente, que son os que xestionan ao fin e ao cabo os recursos, de seguir reclamando que alguén colla esta zona e presente un proxecto. Non lle vai a faltar colaboración nin documentos, e además eso vai a sair gratis, a maior parte xa están publicados aquí. Esta é a terceira revista e non é o primeiro traballo, senón que debe ser o terceiro xa que fala do camiño francés e dos hospitais. Eu xa fixen, Javier tamén o fixo, etc. E o único que fai falta é que alguén ordene toda esta documentación que temos publicado distintos investigadores pola zona da Mariña Lucense, pois Juan Ramón Fernández Pacios, Viveiro, Carlos Sadrán, eu pola zona de Ortigueira, pola zona das Pontes, agora Cedeira, Rafael Usero, etc. Bueno, pois todo eso collelo e presentar un proxecto para que alguén apoie dunha vez e por todas a recuperación desta ruta e con elo poñer en valor todo o que hai nesta ruta, todo o que nos queda, aínda que son moitísimos
restos do noso patrimonio. Pois isto fai falta que alguén o faga, pois fai falta repetilo e volvelo a decir. E cada vez que nunha zona atopamos uns restos antigos de algo, non sabemos moi ben o que é, o propietario dunha finca, etc., tratar de sensibilizalo para que esos restos non se perdan. Unha cruz, non pode ser algo tan sinxelo como unha cruz, algo que aparece dun dintel, calquer resto que aparece dunha ermita, etc. Todo eso hai no que poñer en coñecemento, en algúns casos, dos concellos, ou noutros, pois, bueno, algún profesional que hai por aí, en algún instituto ou en algún colexio, en algunha asociación, para que chegue a donde deben. E logo despois, o tema dos políticos. Estamos en época de eleccións, é precisamente unha boa época para pedir, vanos a vir, en plural, pedir os votos. Entón, nós temos que recordar que a cambio dos votos teñen un traballo que facer. Este sería un encargo que eu particularmente lle facería, é dicir, que alguén solicite á Xunta de Galicia o recoñecemento do Camiño Francés pola zona que corresponde, pola Mariña, e non é un nin dúas referencias, hai centos de referencias do Camiño Francés, dende o século XIV, XV, XVI, XVII e XVIII, menos referencias ao Camiño Francés xa no XIX, no XVIII e no XIX, porque xa se foi perdendo, non? Pero hai moitísimos restos. Eu aproveitei a visita que fixeron dous bispos no século XVII, leín todos o libro de visitas por todas as parroquias nas que pasou. Entón aí foi onde atopei os datos do Camiño Francés desde Neda hasta as Pontes. Desde aquí das Pontes, evidentemente, continuaba ben cara a Mondoñedo, atravesando Muras, o Burgo de Muras. Había outra ruta que aparece aí no traballo, que tamén iba hasta San Miguel das Negradas, por lo tanto hasta Viveiro, e había unha ruta que comunicaba con Ortigueira. Por lo tanto, cando falamos do Camiño de Santiago, temos que falar dos camiños en plural, e o Camiño Francés é o Camiño de Santiago, que era demostrado tamén neste traballo, pois alguén non tiña claro, e os reis católicos, cando visitaron Galicia polo ano 1486, aproximadamente 87, e logo volveron outra vez hacia Castela, a propia raíña Isabel pideulle a Diego López de Haro, que o deixara aquí como responsable, encargado do goberno de Galicia, que se restauraran e repararan os camiños e que se mantiveran. E incluso, nesa época, a finais do século XV, algúns veciños de algunhas zonas fixeron de novo o Camiño Francés. E iso dio a documentación. Por lo tanto, os reis católicos estuveron en Galicia, visitaron, viron como estaba, e quixeron tamén deixar, pois, ou mandar que se revisara esa ruta e que se puxera tamén en valor. Dito isto, non os quero cansar, creo que ao final, se teñen unha pregunta, pues, contestaremos amablemente, e cedo a palabra aquí a... non sei a que exactamente. Boas tardes. Boas tardes a todos. En primeiro lugar, dar as gracias aquí á Asociación de Estudios UNE pola oportunidade que me deu, quizá, con grandes limitacións por miña parte, fago dos traballos humildes. Bueno, quizá por haber crecido ao pé da lareira, pois tamén trato de buscar seguir, quizá, por un defecto, un vicio xa de neno, de sentarme con persoas maiores, escoitalos, e iso me dá lugar a crear, a decir unhas historias que non ten importancia en canto eu son un vehículo, porque a mí máis contan. Esas historias, pois, un pouco, de alguma maneira xa se perderon. Eu tiña algunhas máis que contar, pero algunhas perderonse, pois, bueno, pola pouca oportunidade de pasar o tempo. Entonces, só decir eso, só decir que, bueno, as limitacións son grandes, pero a voluntad é grande para seguir colaborando, se fixera falta. Mais nada. Bueno, boas tardes a todos, e perdonade que estou un pouquinho afónico, non sei se me entenderedes siquiera. Ante todo, felicitar a directiva desta sociedade polo traballo que estades a facer e polo que esperamos que sigades facendo.
Logo despois, pois, a empezar co meu traballo, vos direi que non foi feito exclusivamente para isto, que vos vai a cansar un pouquiño ao comezo, porque hai cosas que as sabedes todos de memoria xa. Isto foi para un congreso que houve en Ortigueira e había ponentes de toda España, incluso de Portugal e do Brasil. Entón, pois, quixen explicar un pouquiño o que era a casa rural, o que era o lugar, o que era o barrio e o que era a parroquia. Porque, por exemplo, no País Vasco, pois, falase de isto do caserío. En Cataluña, da masía. E noutros sitios, bueno, de outras cousas, non? Entón, pois, ao principio, como vos dixen, vos vai a cansar un pouquiño. Para explicar... Podes pasar ao principio? Sí. Ao principio de todo isto. Sí. Bueno, isto non pertenece á nosa zona. Isto é o castro celta das Rías Baixas. Santa Tecla. Logo despois, sí, agora sigas pasando. Este é un barrio que está concretado aquí, as casas pois xuntas, porque en algúns lugares as casas atópanse xuntas, en outros pois están máis separadas. Agora aquí, bueno, en principio a casa primitiva foron feitas á beira dos castros. Eran de construcción de planta baixa e sin piso, casas terreas. E solamente era a cociña como vivienda, como dormitorio, como todo, non? Logo despois, isto, situaríamonos xa no último período da Idade Media, cando se empeza a construir a casa de planta baixa, por un lado, a cociña, e a outra parte, que eu as denominei casa de media planta alta, con cuarto encima da cociña. Entón, daí, pois, tiñan a entrada por a cociña ao cuarto. A cociña non había, nesa época, non había cheminea. O fume salía a través do tellado ou do lousado. E despois ven a vir esa sigue sendo de media planta, sigue sin chimenea. E cando empeza a construirse a casa de planta corrida de lado a lado, con piso por encima da cociña, entón é cando nace a chimenea. Se acaba o fume na cociña. Porque as casas teñen alboio. Teñen alboio porque a entrada que se facía por o alboio, entrabas por aí, en tempo de inverno, pois quedaba un espacio do que se dio holding, non? E cando pasabas á cociña xa nunca te entraba aire frío, é dicir que esa cociña sempre estaba pois cunha temperatura moi normal. Non tiñan luz por dos motivos. Un, porque pois así non entraba tampouco a mosca. E outro porque así pois estaban máis abrigados aí. Canto menos venta houbera, máis abrigados estaban. Logo despois, a partir de aí, bueno, aquí estamos vendo un grupo de casas, un barrio. Un barrio de casas, non? Este é outro barrio, pero de casas unidas, a outra agrupadas. Esta que falamos co alboio ou alpendre diante, non? Esta igual, esta teno por un lado. Esta, deteno aí un poquinho. Esta casa data de finais do século XIX. Xa vedes que ten balcón por adiante, corredor,
con fallado, as chemenea e os claraboios, unhas luces pequeniñas no fallado, onde as primitivas nin eso tiñan, que era o fallado máis baixiño. Esta casa, pois, tiña unha altura de 2,40 metros de alto o piso. Logo veñen xa as de 2,50, 2,50. Está por aí. Esta xa. Bueno, este é un paso dos vasallos, non? Con bufarda. A bufarda, isto que vedes arriba, por onde se entra para o tellado. Hai casas tamén, algún aparece por aí, que non, aí non aparece, pero non, aí non aparece, pero sí, sí, esa. Esta é a casa particular, Antonio. E esa con corredor por o lado e a con váter, un retrete na esquina. Nesta se sabía que tiñan un retrete arriba e outro abaixo, a continuación desos. E, bueno, a mesa de levante, que as primeiras casas, as que falábamos ao principio, que eran casas terrenas solo, aí non había mesa. A xente comía sentada ao redor da lume, sentados onde podía, incluso nas camas, porque estaban pegadas polos lados, e non había mesa. Logo despois, neste caso, xa é a casa de media planta, de media planta alta. Entón aí xa hai, que sería esta. Aquí apreciase moi mal, estas escaleras para subir á casa de media planta son 6, 7, 8 pasos, cando máis, porque a corte en todas as casas, por lei natural, estaba sempre máis baixa que a cociña, para que escorreran os burrís para fora, non? E aí a mesa levantada. Este é outro barrio, pero xa... Non, esta non. Si pasa, pois esta da hora. Esta é unha casa con solaina, que é a casa da Granxa, que tu verías o documento tamén, do 1373, non? Sí, pero a antigua primitiva. Sí, a primitiva, que foi transferente. Esta a solaina, as auras, non, a ver se sale a solaina. Xa non metín máis. Non, pero aí non le gusta. Bueno, ten a solaina, chamase con solaina porque por a parte de onde sale o sol teñen unha cristalera cerrada, a solaina, por eso dai lles ven a solaina. O pazo, que vemos por aí, sí. O señor do pazo vivía na planta alta. A planta baixa era para cuadras e para os criados. Neste caso, pois a parte que vemos aquí a nosa dereita era a cuadra. E na outra parte era a vivenda dos criados. E o señor vivía, por suposto, na parte alta. Non vai nada, vos podo decir. Moitas gracias. Bueno, non sei se tedes algunha pregunta que faceredes aos autores. Vamos a empezar a... Nada, a min Ai, bueno, tócame que é verdade que presentar etnografía, perdón. os artigos de etnografía, que son as entrevistas que fixemos polas casas aos nosos veciños, que a maioría están aquí entre nós. Temos a desgracia de que dous xa non se morreron, Ferreiro da Azor e Carmen do Freixo. Pois agradecemos a familia que se achegaran aquí, e é unha pena non telos entre nós, pero bueno, quedan as revistas, quedan as entrevistas para a súa familia e para os amigos, e que lles gustará cando pasen uns anos repasalo e volverlo a ler. Están desde logo a vosa disposición. Quero dar as gracias un por un aos que temos aquí entre nós, porque todos eles forman parte da nosa historia, todos son xente sencilla, xente das Pontes, que teñen cada un a súa propia vivenza. Empezo por Manola, creo que está por aí entre nós. Vou empezar por ela porque a mí me chama moita atención a forza que ten esta muller. Desde logo parece mentira que teña máis de 80 anos, porque sería a
a líder reivindicativa hoxe en día dun sindicato da man do puño pechado, porque... Nací no 24. Pois fíjate. Desde logo, falar con ela o que te transmite esa forza, esa enerxía, esa garra, esa ganas de non ser pisoteada, de a verdade diante de todo e por encima de todo. Foi unha muller que pasou moitos traballos, pero tamén ao final conseguiu ter o seu traballo, contábanos como había conseguido entrar na empresa, as dificultades que tivera por ser muller. Ela nunca se deixou vencer e ao final o que a sigue a consigue, e aí está, xubilada, disfrutando da súa saúde e do seu benestar. Gracias, Manola. Despois temos tamén a Marina, que non sei onde está, seguro que está, aquí anda. Esta muller é a dulzura personificada, é unha muller que viveu, que pasou moitos traballos, viveu sempre para os máis, para a súa familia, para o seu home, para os seus fillos, para os netos. É unha muller bondadosa por natureza, amiga de falar, amiga de contar contos, sabe moitísimas cousas, acórdase de todo. Non para nunca de falar, non para de ofrecernos todo o que ten, de traballar, vas á súa casa, ela fai pan, ela fai dulce, ela todo o que hai na súa casa é para todos. Desde logo que o día que ela falte, a súa familia e os seus amigos vamos a botar moito de menos. Moitas gracias, Marina. Despois tamén entrevistamos a Enrique Varela, que non sei, non vin chegar, non sei se está por aí entre nós. Non chegou, é unha pena. Bueno, pois Enrique Varela a min tamén foi unha persona que eu conocía de nena, que me chamaba sempre moito a atención, porque a conocía cando pasaba por diante como se chama, do estanco que el tiña. É unha persona delicada, é unha persona educadísima, con un saber estar, con unha cultura, e é unha persona boa, sencilla a vez, porque o mellor podía parecer que é unha persona estirada, todo o contrario, é unha persona moi humana, moi amiga dos seus amigos, que nos contou cantidad bueno, xa veredes na entrevista, recórdase de toda a historia das Pontes, conocía, pois, o mellor a outros estatus da poboación que non conocían o resto dos entrevistados, e acordábase de cantidad de cousas que nos vai gustar ler e que nos vai gustar recordar, e moitas cousas que eu, por exemplo, que non sabía, e outras cousas que sí, que el recorda con datas, con nomes. É unha enciclopedia vivente, é unha pena que nos ten entre nós, pero bueno, desde aquí damos as gracias e estamos moi agradecidos que nos recibira. Tamén temos a Manolo Vila, non sei, penso que si está. Bueno, esta persona penso que o pobo das Pontes lle debe moitísimo. Si temos historia, en parte é gracias a él, porque el recolle o seu fillo, bueno, esa é a terceira xeneración de xente de fotógrafos desta vila, pero además a capacidade de traballo, a capacidade de sacrificio, a minuciosidade con que el traballa, a min admiroume, bueno, podría estar un día, 2, 3 e un ano, penso que escoitando, porque sabe moitísimas cousas, e aparte ten un arquivo que é unha pena, eu penso que eso, cando pasen 100 anos, 200, 300, realmente valoraremos o traballo que fixo Manolo Vila por o noso pobo. Desde logo, sin él, o século XX non tería historia nas Pontes. Moitas gracias, Manolo. E despois está Ramón, non sei se está entre nós, non veo tampouco, é unha pena, porque este é un señor de 100 anos, 101 anos, que me quedei admirada, porque que memoria, que maneira de falar. Un home de 101 anos, viveu moitos anos en Cuba, foi emigrante, pero un home que sabe falar de política, que sabe falar de historia, que sabe falar de cine, que sabe falar de todo, ten cantidad de vivenzas, pero impresionantes, que falas con ele e parece que pasaron antonte, non que pasaron fai 50 anos, e ten 101 anos. El nos estuvo contando como vivían
os emigrantes das Pontes en Cuba, como foi a súa vida lá, como se reunían, como celebraban alá as festas do Carmen, como todos os patróns, as necesidades que pasaron nun primeiro momento, como se adaptaron despois, como lles foi a vida, non só a él, porque sería o reflexo de todos os emigrantes en Cuba. E o ano que ven, que fai os 10 anos desa asociación, realmente, si él está en as condicións deste ano, sería un placer telo entre nós e que nos contara aquí en presenza para todos como foi a súa vida, porque realmente é unha persona apasionante, é unha novela vivinte. Moitas gracias, transmitimos desde aquí. E bueno, é unha pena que estas dúas personas que non están entre nós, esperemos que a súa familia lles leve os libros e que quede ese recordo. E sin máis, moitas gracias a todos. Non só me esquecendo da etnografía, sino do meu tamén. Por eso, doulle a palabra a Xosé María, que como sempre é o máis traballador desta asociación. Sin él non habería asociación, desde logo. Bueno, pois, moitas veces. O artigo que eu fago, que é o último, trata dos reloxos de sol no noso concello. Nunha comunidade como Galicia, na que prácticamente as horas de sol pois parece que son poucas, pois é, se cadra, unha das de España, posiblemente máis reloxos de sol teña. Se tedes oportunidade de ir ao Museo Arqueolóxico de Lugo, ali teño unha colección impresionante de reloxos de sol, incluso en lousa, en pizarra. Eu empecé este traballo pois de casualidade, porque tampouco tiña moita información sobre reloxos de sol, nin sabía que aquí nas Pontes pois tiñamos reloxos de sol. Facendo pois unhas fotos de cruceiros e de cruces, un traballo que iniciei e que teño iniciado e que nunca acabo, pois batín cos reloxos de sol. E, bueno, hai exemplares pois moi bonitos, outros que xa desapareceron por mor das expropiacións de Endesa, principalmente, aí desapareceron algúns que si me consta que existían. Por exemplo, había un na Vilabella, na casa de meus sogros, e que foi para a escombreira, lóxicamente. Despois, outros que estaban, son un pouco viaxeiros, digamos, estaban en un sitio, pasaron a outro e ora xa están en outro. Polo menos non se perden. O malo é que xa non está, un deles xa non está no noso concello. E, bueno, pois, falo un pouco dos reloxos de sol, das partes, das formas, das localizacións, onde están os que eu atopei, porque posiblemente haxa máis, o que pasa que non teño información deles. Agradecería, pois, se alguén sabe de algún que me informe. Máis que nada, o traballo o que trata é un pouco de documentación, de catalogación. Non pretendo ser un experto en todo isto, que non o son. O que trato é de catalogar, porque parece que son unhas pedras pequenas que non se lles dá moita importancia, que mellor ten máis importancia unha ponte ou unha igrexa, pero que sí, eu penso que nos dan conta dun pasado inmediato que tiñan a súa función naquele momento, e que tamén nos informan de que houve canteiros que pasaron por aquí, que fixeron moi ben o seu traballo e que nos deixaron os bonitos exemplares. Por a miña parte, nada máis. Moitas gracias. E agora, se tedes algunha pregunta que facedes aos autores dos artigos, pois, adiante. Con permiso, eu non diría que pregunta que facer, contestaríache eso que di, que algunhas cousas xa non están. Iso que pasa, teñen pés, non sei por qué. Hai tantas cousas que están fora do seu sitio, sin valer o mellor pa naide dos que lle pertenecen, e outro calquera se vale delas, ou xa non se vale, que non sabe sequera o valor que ten. Eso cabería que facer para acabar con eso. Eu sería a primeira que axudei. Bueno, en principio, as institucións municipais son as encargadas de velar polo patrimonio, o cual Pero como non dan cartos, non miran por eso. Xa, e sobre todo nos reloxos de sol. Además, o problema dos reloxos de sol é que están feitos para un lugar determinado
é un sitio determinado. No momento en que se descolocan, pois... E quen di os reloxos outras cousas. E quen di eso, pois outras Que cousas. outros, moitos as conocerán, pero eu sí que as conozco. Eu nunca agora he dixo, moitos as conocen, que non están onde deberían estar. Por qué? Non me explico. Unha da finalidade do artigo pois é esa, precisamente, dalos a coñecer, que a xente se decata que están ali, que os vexa, porque a mellor pasan polo pé deles. Aquí, por exemplo, na base do campanario da igrexa, pois hai que hai moitísima xente que non o sabe. No Muiño da Presa da Lende había outro, está o sitio nada máis, ese non sei para onde foi. Na vila había outro que viñera do Cibido, e agora está en Cabreiros, que era o que me refería antes. E bueno, despois habían dous en Marrasón, que xa non sei se están, outro na Faeira, que ese sí que está, porque además restauraron a casa, penso que tamén restauraron un pouquiño o que é a base dele, é moi bonito. E onde máis había? Na Pedrafita hai outro, e supoño que habrá moitísimos máis. Hai un que fixeron hai pouco, na praza de Carmantel, que está instalado aí, que eu non sabía dele. Entereime por un neno da escola, que falando así un día dos reloxos de sol, dixo, pois, diante da miña casa puxeron un, e non sabía nin o que puxeran. Entonces fun ali, quedei un pouco impresionado, porque é moi bonito, con un varal así, de unha base, despois unhas alegorías moi bonitas ao paso do tempo. O sea, eu penso que iso é o que hai que tratar tamén, non só recuperar o vello, manter o vello, sino tamén que o novo pois tamén teña algo de relación co pasado. Bueno, estou falando porque te refiro. No, pero que a xente que fale, si alguén chega... Moita suerte. Dios te conserva a forza que apoiar a presidenta nos Gracias. Quero vindo a charla estas que teño un libreto que si ofrecería, supoño que sería interesante, que fala de a Escola do Freixo, a escola daqui, que incluso as que custou, que mandaron de Cuba, a xente que estaba interesada en esa, iso eu podo tamén facilitar. A mí me pasou tamén a familia, entón eu... Pues muy bien, Entonces eso está, como creo podo... que estaba por aí, porque dixo que iba a vir. Sí, Estaba. Como mellor xa o tempo, pero bueno. Ele estuvo en Cuba xa falando ca xente, estuvo recollendo datos, documentación e ten, vamos, parte do traballo feito. O mellor tempo, pero isto xa digo, o mellor non, pero todo o que veña... O que deu cada persona, un co carro de vacas ofreceu, outro as vigas, outro isto, sobre todo no Freixo. Falando de Cuba, recibí un correo desde Cuba, precisamente, hai uns días, que piden información, aproveito que está a televisión, que piden información sobre o casino que había, pois, na parte alta, creo que houve un determinado momento na parte alta do Santa María do Colexo. Entón, pois, se alguén ten documentación ou sabe ou coñece, pois, onde se pode atopar, agradeceríamos para mandarlles a eles, porque van a celebrar no 2012 o centenario, están facendo pois, van a editar un libro e piden información. Nada máis, gracias. Bueno, decir, antes que nada, por alusións, agradecerlle os eloxios inmerecidos que me cursou aí, creo que se apellida Castro, non? Sí. O señor Castro, nos coñecemos. Decir que a persoa que máis sabe sobre este tema é precisamente un compañero meu, paisano, Vicente Peña Saavedra, que é profesor da Universidade de Santiago, doutor, que ademais tuve o gusto de compartir escola, precisamente escola de indianos xunto con outras rapaces, non? Eu como alumno tamén desa escola de indianos teño un cariño tremendo. Cando viña para aquí, vim precisamente nun vidro, hai un grabado aí que recolle unhas verbas, non sei quen fixo o texto, que no ano 1931 ou 32, pois os veciños deste concello mandaron, desta parroquia de María das Pontes, mandaron dinheiro para facer unha escola, e hai unha reproducción ali que me agrada velas sin pintadas e sana, que tampouco é habitual,
E é certo que lle debemos moitísimo á emigración. A emigración foi un fenómeno tristísimo para Galicia e é un fenómeno que arrinca incluso moito antes que no século XIX. Os emigrantes galegos xa comenzaron a emigrar no século XVI, XVII, XVIII. O que pasa que foi no XIX, sobre todo cando, debido ao aumento demográfico, pois, a principios do XX, houve que sair de Galicia. Galicia, nesa época, chegou a cultivarse estos cumios dos montes. Parte da deforestación de Galicia debe-se precisamente a que había que cultivar todo porque senón había fame. E todas as parroquias desta zona, as Pontes, Pontepeu, Mezana Maniños, Ortigueira, ata Ribadeu, incluso pola zona, algunhas zonas de Pontevedra e Vilalba, houve un proceso moi forte de migración e hai uns monumentos que son as escolas, que son verdadeiros monumentos os que tiñamos casi que adorar, porque gracias a eles se combateu a ignorancia. Cando se fundaron esas escolas, en Ortigueira, por exemplo, foi a de Besana, unha das máis antigas, xa creo que no ano 1906 ou 7 se iniciaron os trámites, a de San Claudio foi no ano 1912 cando se constituye a asociación, é dicir, nese momento nacen todas as asociacións, e hoxe formar entre todos os que temos algo que ver, unha parroquia dun concello, formar un grupo, todos xuntos para reivindicar eso, non é doado, non é fácil, pero todo é que nos lo propoñamos. Hai documentación? Sí. Fai pouco Vicente Peña non foi comisario, pero participou, me parece, nunha exposición itinerante que tuvo lugar por varios países europeos, Portugal, etc., Francia. Tamén estuvo Alenmar, creo que estuvo esa exposición en Argentina, en outros sitios. Trouxose para Ortigueira fai uns días, ou fai uns meses, estuvo tamén ali na casa consistorial os froitos desa exposición, é dicir, facer si se fai, o que pasa que moitos rapaces, eu traballo no instituto, sou director do instituto, moitos rapaces da ESO de 12 ou 13 anos, se os levamos a ver un museo deste tipo, pois antes temos que facer un traballo con eles, moi importante, moi interesante, se non entran por unha porta sale pola outra, porque o único que ven ali o que lles parece que ven son cacharros deles. Pero bueno, se os vamos mentalizando pouco a pouco, son rapaces de 12 ou 14 anos, cando teñan 25, cando teñan 30, cando teñan 60, pois seguramente se cultivou neles unha inquedanza e profundizaron e chegaron a amar e a coñecer todo eso. No caso da emigración, as Pontes ten moitísimo que decir, por suposto, pero esa escola que vina ben restaurada por fora, non sei o que fixeron por dentro. Nós, en San Claudio, fai pouco, fixemos un esforzo tremendo, porque somos unha asociación particular, sin ánimo de lucro, non somos, por lo tanto, un concello que se hai un pufo nos respalda, e gracias á Gadera, a Xencia Galega de Desenvolvemento Rural, restauramos unha escola de indianos e procuramos restaurala respetando ao máximo a estructura e todo. De feito, incluso fomos criticados por manter certos aspectos, porque a xente decía eso, cristal de aluminio, ventanas, bueno, pues ten as ventanas de castaño, e dicir, bueno, e quedamos entufados, así de sencillo. Somos unha asociación que agora ten que loitar durante 6 anos para pagar un pufo económico, que son os intereses bancarios. Entón, ás veces un cae a moral aos pés, e digo a sí mismo. Por que? Porque é certo que nos axudaron moitísimo, se non nos axudaran non podíamos facer iso, pero ainda fai falta que nos sigan axudando máis. Non somente chegan unhas palabras moi amables un día de algún político de turno que nos diga unha palmadiña, isto está moi ben, sí, vale. Entón, por iso eu, ás veces, cando falo dos políticos en plural, e agora que hai eleccións, máis aínda, vou precisamente para que, o mismo que a min, a xente que lle gusta loitar por isto, que lle lo diga, que lle o digamos, donde fai falta invertir, e é un patrimonio de todos, e debese de mimar e conservar, para que duren outros 100 anos máis, como decía Cunqueiro, 1000 primaveras máis.